Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves, día 10 do mes de xuño, no que imos a falarlles pois de temas de actualidade municipal. O remate deste informativo teremos a charla co alcalde Juan Manuel Rodríguez. De eso será cuando remate este informativo, donde seguimos con un caso activo de COVID aquí no noso concello. Se suspenderon as obras de teatro previstas pendentes aínda a realizarse neste mes. O cine sí que seguirá habendo. Falaremos de apertura dos centros sociais que se fixo na xornada de Antonte e de que o sábado 19 de xullo, ademais de abrir o parque acuático, tamén abre a piscina municipal de A Silva. Están aberto o plazo para pedir os permisos para as cachelas do San Xoán. Falaremos dos campamentos de verán do Concello, da Escola Infantil Os Pillavans, que está no plazo de matriculación, e da exposición do certamen de fotos do Día das Letras Galegas. No deporte falaremos hoxe de salvamento acuático, dos resultados máis destacados desta pasada fin de semana, na segunda xornada de aguas abertas que tivo lugar en Cangas do Morrazo, e pecharemos co tempo. As previsións para mañán son de novo de tempo seco, soleado e temperaturas altas. En Cerceda seguimos con un caso positivo activo que en este caso está pasando a enfermedade no seu domicilio, non está ingresada no hospital, sino que está no seu domicilio esa persona e que evidentemente desexamoslle unha pronta recuperación. É un dato positivo que só haxa neste intre unha persoa cando lembren vimos de fai xa uns cuantos meses temos ata 80 casos activos positivos en Cerceda. Hai que lembrarse deso para valorar que temos na actualidade tan só un caso activo positivo en Cerceda, segundo a xerencia do área sanitaria da Coruña. Decir que na nosa área sanitaria precisamente temos nos hospitais, no hospital de referencia noso, 17 casos, un máis que na xornada de onte no Chuac, mentras que na UCI, nos críticos, hai 2 persoas. O número de contaxios en Galicia volveu a subir lixeiramente a 85 nas últimas 24 horas por PCR e non se comunicou ningún falecido nas últimas 24 horas. O resto dos concellos do noso arredor, pois Tordolla, que tiña 0 casos, xa ten un caso agora, un caso positivo, que tamén é destas últimas horas, Tordolla con un caso positivo. Carral mantense nese caso positivo. Ordes sigue con 5 casos positivos na actualidade. Laracha ten 9, Carballo subiu nun máis, ten 14, Culleredo mantense nos 15, a Coruña subiu a 124 e Arteixo ten 5 máis, ten 14 a día de hoxe. Así as cousas. Seguimos no nivel medio baixo de restriccións, é dicirlle que xa a partir da xornada de mañán venres prácticamente toda Galicia xa quedará en nivel medio baixo de restriccións. Preto de nós, Ordes, que está en nivel alto, a partir de mañán pola noite xa pasará a nivel baixo medio de restricción. Tamén onte se anunciaba dende a Xunta de Galicia que esta fin de semana, a partir da noite do venres, quedarán xa sin efecto as limitacións de reunións de persoas non convivintes, tanto no que se refire ao horario como o número de persoas. Para a hostelería se restablece ou se vai a establecer 15 persoas de máximo en terrazas e 6 no interior. E os bares poderán pechar tamén xa a 1 da madrugada. Así que xa saben as medidas que van a facerse a partir deste vindeiro venres pola noite e xa de que pode haber reunións de non convivintes a calquera hora do día e sin límite de número. E na hostelería, no interior, 6 e 15 nas terrazas. Polo momento, quedan como están os aforos de máximos na hostelería, é dicir, 50% no interior e 75% no exterior. Así están as cousas, que pouco a pouco, e valora a Xunta de Galicia tamén en breve, máis medidas, como pode ser incluso o non usar a mascarilla en sitios ao aire libre. Todo eso irá evolucionando e dende aquí iremos informando.
Cambiamos de tema, falámosles agora de as actividades promovidas polo Departamento de Cultura do Concello de Cerceda, como é o teatro e o cine. Pois ben, o Concello de Cerceda onte decidiu suspender o teatro programado para este mes de xuño, mentras que o cine si se vai a levar a cabo. Quedan suspendidas, polo tanto, a obra de teatro que tiñan para o vindeiro domingo día 20 e o contacontos que estaba para o venres seguinte. Quedaron suspendidos e agora si se vai a manter para o mes de xullo o cine. Haberá o 10 de xullo o aire libre no campo da feira de Cerceda ás 10:30 da noite a película El Rei León. E logo o 7 de agosto haberá autocine, a película infantil Volando Juntos na pista de aeromodelismo ás 10:30 da noite. E, por último, 28 de agosto, haberá de novo autocine para maiores, que será na pista de aeromodelismo, tamén ás 10:30 da noite, coa película ONS. Todo elo, insisto, xa quedou feito para o que resta de verán. E dende Antonte volveron a abrir a rede de centros sociais de Cerceda. Entre eles, o único que está atendido por empleados do Concello será de novo o Centro Social do Museo do Moucho, que abre de luns a sábado polas mañáns de 10 a 1 e pola tarde de 4 a 10 e os domingos só pola tarde nese horario, de 4 a 10. O resto de locais que están a disposición en todo o Concello, pois está a disposición de todos os veciños previa solicitude. Hai locais sociais no Adro, en Rodís, na Silva, tamén en Rodís, en Pontoxo, en Encrobas, en Meirama, no Piñeiro, en Cerceda e en Xesteda. O de Xesteda síguese utilizando a antigua escola unitaria porque se está facendo o novo centro social. En cada local se vai a poñer un cartel coas medidas anti-Covid que haberá que cumplir nese momento. De momento, as cousas siguen evolucionando e todo indica que se vai a poder disfrutar con total normalidade. Falamos agora do parque acuático e da piscina climatizada, ou mellor dito, a piscina municipal ao aire libre de A Silva, porque a piscina municipal da Silva vai abrir tamén o sábado día 19, estará aberta todos os días dende as 2 da tarde ata as 8. De 2 da tarde ás 8 estará aberta a piscina municipal de A Silva, que é un recinto tamén moi utilizado polos veciños. En canto ao parque acuático, será ese día, o día 19 de xuño tamén, cando comence. Está previsto que peche o día 5 de setembro. Un parque acuático que, como xa todos vostedes saben, pois ten que cumplir tamén unha serie de requisitos e medidas como o uso obligatorio da mascarilla nun principio, se non hai cambios daqui á apertura do parque acuático, e a distancia social, entre outras, ademais da desinfección, ben por alfombras ou por xel hidroalcohólico. En canto a máis temas referentes ao parque acuático, pois decirlle que dende o Concello de Cerceda se invitou a todos os escolares de Cerceda ao parque acuático. Este ano, en vez de acudir todos xuntos, pois poderán acudir cada un por a súa conta, xa que o Concello regalou 3 entradas a cada alumno para que poda ir pola súa propia conta coa súa familia. En canto ás cachelas do San Xoán, lembren que está xa aberto o plazo para facer as comunicacións para celebrar o San Xoán con unha cachela. Dada a situación actual, este ano pódese tamén solicitar por correo electrónico a través da Dirección de Medio Ambiente, que é medio.natural@cerceda.es, ou por teléfono no 88186 41 22. O plazo remata o próximo día 21 deste mes de xuño, data na que se vai a remitir a listaxe á Consellería de Medio Rural. O Concello de Cerceda só recolle permisos para a noite do San Xoán, do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data, teñen que chamar o 012 para pedir o permiso. Dada a actual situación sanitaria, hai que respetar tamén as medidas sanitarias que haxa nese intre reguladas. Despois, o Concello tamén publicou un bando con unha serie de recomendacións e obrigas que hai que cumplir para levar adiante con toda seguridade as cachelas do San Xoán. Algo, insistimos, que xa está aí preto, está o día 23, na noite máxica do 23 ao 24.
recordamos que está aberto o plazo ata o día 21 para solicitalas. Falamos agora dos campamentos de verán do Concello, unha actividade que promove o departamento local para conciliar a vida familiar e laboral ou que os nenos teñen actividades para facer tamén na época estival. Estes campamentos de verán teñen aberto plazo agora para anotarse. Decirlles que hai 3 quendas, 3 quincenas, unha do 5 de xullo o 16 de xullo, outra do 19 o 30 de xullo e unha última do 2 de agosto o 13 de agosto. Hai 2 horarios, un horario máis habitual que o de 9 da mañán a 2 e outro ampliado que pode ser de 8 da mañán a 3 da tarde. As inscripcións van a rematar o día 28 deste mes de xuño. Hai que facelo na planta baixa no rexistro na Casa do Concello e o precio é de 50 euros a quincena. Si se quere horario normal, si é horario ampliado é de 70 euros. E debido á situación na que estamos, de momento, cada neno terá que levar a súa botella de auga ou a merenda da casa. Tamén xa está publicada a listaxe definitiva dos admitidos na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda, as novas matrículas, e agora están na fase de realizar a matrícula, así que non quedou ninguén ao final en listaxe de espera e todos aqueles que foron admitidos teñen que agora nestes intres tramitar as súas matrículas no Concello, na planta baixa, na oficina do rexistro. Se teñen algunha dúbida poden chamar ao teléfono dos servicios sociais, o 981 68 60 68. Recordamosles a todos aqueles que queiran admirar as fotografías presentadas no certamen do Día das Letras Galegas que está exposta na sala de exposición Xosé Neira Vilas ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda. Esta exposición pode visitarse cando a biblioteca tamén este aberta, lembren, ali no campo da feira de Cerceda, e a exposición está ata o día 30 de xuño. Exposición fotográfica das fotografías presentadas neste certamen que merece a pena ver pola calidade e orixinalidade das mismas. Pois en canto aos deportes estábamos pendentes de saber os resultados da segunda xornada de salvamento en aguas abertas que tivo lugar a pasada fin de semana na playa de Rodeira, en Cangas do Morrazo. E de novo ali estuvo unha ampla representación do Clube Natación Cerceda. Entre todas elas, nos resultados destacamos, por exemplo, na categoría alevín, na proba de slalom, a Daniela Gesto, que foi cuarta, ou Julia García, que quedou quinta. Ambas tamén quedaron terceira e cuarta, respectivamente, na carreira con tabla, e Hugo García foi quinto en slalom e sexto en carreira con tabla. En nadar surf, na categoría cadete, Rodrigo Rodríguez foi terceiro e tamén foi segundo Rodrigo Rodríguez en carreira con tabla, mentres que Paula Ferradás foi quinta en nadar surf juvenil. En nadar surf juvenil, Andrea Goimil foi sexta. Tamén en nadar surf, pero na categoría junior, Marta Padín foi quinta, Antía Martínez oitava e Nerea Pérez décima. En nadar surf absoluto, Inés Barbeito foi sexta e Ángela Pereiro oitava. Ademais, o resto da representación competiron e tiveron boas marcas e magnífica actuación nunha xornada deportiva que tivo lugar o pasado sábado e donde, de novo, o Clube Natación de Cerceda, pois na categoría ou nas probas de salvamento acuático deportivo teñen representación e con magníficos resultados. Tamén falamos do campus multideporte, porque o Clube Atlético Cercedense organiza para finais deste mes e principio do que ven un campus de multideporte no recinto deportivo do Roxo. Hai dúas quendas, unha que vai do 28 de xuño ata o día 2 de xullo e outra do 5 ao 9 de xullo. Son, en total, 2 semanas. As plazas son limitadas. Hai que chamar ao teléfono 695 79 86 35, 695 79 86 35. O precio é de 50 euros por semana. Si se fan dúas seguidas, dúas continuas, sería de 80 euros. E hai descontos para os irmáns e para os membros da escola de fútbol.
E xa imos a rematar cas previsións do tempo, donde para mañán venres continúa Galicia nunha situación de tempo anticiclónico con circulación de ventos do norte-nordés. O que trae, ademais, é que pode haber algo de nubosidade a primeiras horas do día, pero a medida que transcurra a xornada os ceus voltaránse soleados e despexados en xeral en toda Galicia. As temperaturas, como decíamos tamén, subirán ou se manterán. Xa son temperaturas que nestes intres as máximas en Cerceda rozan os 26, 27 grados ás horas centrais do día e as mínimas tamén son suaves, de 15, 14, 15, 16 grados, dependendo tamén a hora da noite en que sexa tempo de verán, que en principio se vai a manter así ata a vindeira semana. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na realización, na edición e na montaxe televisiva, Manuel Gris. Na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.